Ola, ola, escoita se ben? A ver, neniños, os do Malicia Noticias, son Ana Quiro, falándovos dende a intelixencia artificial. Ai, que alegría poder volver contactar coa miña xente. Pois aquí estou, grazas á tecnoloxía, por fin podo seguir facendo o que máis me gusta, cantar e representar a Galicia nesta Eurovisión Dixital. Teño moitas ganas, e xa vos digo que vou a por todas, así que grazas polo voso apoio. Beso vos sempre, ai, moito río con vos. Mando vos un bico enorme. E, por certo, como siga avanzando isto da intelixencia artificial, preparade vos, que calquera día sorprendo vos cun temazo con Ortiga e Pili Pampín.